agachadas. Recordade que podedes agachar onde vos pete, pero como vos atope, ides meter que deixar xogar cos vosos xoguetes durante 2 días. A ver, estades preparados para empezar a xogar? Pero podemos agachar onde queiramos, verdade? Podedes, onde que irades, e eu teño que vos atopar en menos de 10 minutos, e se non o fago, podedes volver á casa e eu perdo. Estades preparados? Empezo a contar. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Esteades ou non, aí vou, mais vos vale estar ben agachados, porque como vos atope, van ser para min os vosos xoguetes 2 días enteiriños. A min non me dá atopado. Pero onde se metería? Non sei se me é mellor quedar aquí ou agachar nalgún outro sitio. Que susto me metiches? Como me atopaches? Foi moito máis fácil do que pensaba. Teñoche que deixar os meus xoguetes todos. A ver, como ti é a miña mellor amiga, non me parece xusto que mos deixes 2 días enteiros. Ai, grazas, Momo. Vasmos deixar 3 días. Ah, era boa. Este xogo xa non che me gusta nadiña. Ata logo, Rita, teño que ir á busca dos outros. Se che digo onde está a Olga, perdoasme o dos xoguetes. Déixamo pensar un pouco. Non, total, vou na topar igual. Aquí non hai xeito de que me atope. É imposible. No medio de tantas árbores non me vai ver. Cacheite. Pero como me encontraches? Podíache dicir como, pero mellor non che vou dicir. Seguro que gaño eu. É imposible que me encontre neste sitio. Sei que xa deu coa Olga e coa Rita, pero a min non me vai dar atopado. Con tanta auga é imposible que me vexa. Aparte, xa só lle quedan 4 minutos para encontrarme. Aquí non me atopa na vida. Ah! Que susto me meteches, Mumu! Como fixeches para dar comigo? É fisicamente imposible. É que lle queres? Son unha máquina. Ata logo, Alfred. Vou buscar os 2 que me faltan. Só quedan 2 minutos de xogo. É imposible que me atope. Gaño eu seguro. Ah! Que pouco faltou. Ache! Facías ben en coidar ese catarro, Milo. Pero como fixeches? Estaba convencido de que non me ías atopar, de que ia gañar eu. Aínda ten que atopar a Talalo. Ele é a única esperanza que nos queda. Só quedan 20 segundos para que remate o tempo. Creo que xa sabemos quen vai gañar. Talalo é un fenómeno das agachadas, porque pode agachar no sitio que lle pete.
Dez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Cacheite! O talalo caeu do ceo. Que ben o vou pasar xogando cos vosos xoguetes. Grazas, amigos. Mima, que sorte poder xogar con todos os nosos xoguetes. A ver, perdoo-vos se agora xogamos ao revés. Agacho eu e vosotros todos buscádesme. Veña, vai! 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23...